Facendo unha radiografía da situación da poboación activa en Galicia, a poboación femenina é inferior á masculina en case oito puntos. Eh, as galegas registramos a tasa de actividade máis baixa de todo o estado do estado. Só Asturias ten un índice máis baixo que a nos. As principais causas desta inactividade son varias, pero eh, temos eh, a, a situación da subilación, e bueno, que tamén está afectando os homes casi por igual, e as labores, sobre todo as labores do fogar, que seguimos sendo nos as mulleres que nes asumimos esas responsabilidades. De feito, por darvos así unha cuantía, das máis de 600.000 mulleres que están inactivas, cento, cento, máis de 144.000 ou están por ter labores do fogar. Eh, por iso que resulta moi chamativo que no caso dos homes eh, tan só so, son un pouco máis de 21.000 eh, que están en natividade por ter que atender labores do fogar. Seguimos a ter unha falla, de como ben decía a miña compañera Mamen, de corresponsabilidade eh, no fogar. Xa que en termos porcentuais somos mayor, mayoritariamente as, as mulleres as que nos buscamos, non buscamos emprego polo cuidado de persoas das nosas familias e por ter eh, responsabilidades familiares e cargas familiares.